Hai 184 anos nacía en Santiago de Compostela Rosalía de Castro, unha muller loitadora e inconformista a partes iguais que pronto se converteu na maior referencia da cultura galega. Hoxe, no seu día, a Deputación de Pontevedra quiso facerlle unha homenaxe. Celebramos o día do seu nacemento, fai 184 anos, pero tamén celebramos a súa vida e a súa obra de muller, que nos representa como pobo, e tamén que representa a nosa lingua, esa lingua que temos que seguir reclamando e defendendo, como a que construe o noso pensamento, o pensamento do noso pobo, do que nos sentimos tan orgullosas e orgullosos. Tanto a presidenta da Deputación como o alcalde de Pontevedra quixeron subliñar hoxe a importancia de seguir homenaxeando a unha muller como Rosalía. Ela foi unha adiantada aos tempos en moitos aspectos, defendeu o seu país, amaba o seu país, amaba o seu territorio, amaba a súa lingua, amaba a súa cultura. Ela, como galega, estaba no mundo, orgullosa de que fora así. E iso, desde logo, para min é unha das miñas sentimentos que máis me fai participar na vida pública e política, non? Defender a autoestima de ser galegos, o convencemento de que nós non somos peores ni mellores que ninguén. E en eso, ler a Rosalía levanta a paletilla. A min me levanta moito a paletilla. O acto da Deputación de Pontevedra contou coa presenza de Ana Figueiredo, a encargada de ler o manifesto da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega polo Día de Rosalía. Ser Rosalía é un acto de rebeldía, é unha acción política. Cada mirar nos ollos fire como as 100 saetas. Non precisamos máis, só mirar. Quen mira a obra de Rosalía entende a muller de vanguarda que hai detrás dela, a insumisa, a creadora do pensamento, a inconformista, a muller valente que elixe a palabra para loitar contra a injustiza e para crear un país sublime. Ser Rosalía é ollar cara a unha nova normalidade na que só podemos avanzar. A cantante Uxía Senlle foi a encargada de poñer o toque musical a este acto da Deputación. O Día de Rosalía rematou co acendido dun mapping na fachada do Pazo Provincial do pensamento e imaxe de Rosalía de Castro.